O Camiño de Santiago, a orixe, vive un novo verán de crecemento. A afluencia de peregrinos xa supera no que vai de ano a registrada durante todo o 2025. O Camiño de Santiago de Barbanza, a orixe, segue gañando peregrinos e tamén peso como atractivo turístico para o territorio de Barbanza-Arousa. Desde a xerencia da Mancomunidade aseguran que os datos están a ser moi positivos, tamén fora da tempada alta. O Camiño Orixe, a verdade é que está sendo un revulsivo para o territorio, tanto no verán como tamén en tempada baixa. De feito, desde o que nos trasladan dende a oficina do peregrino, é que este ano, xa no que vai de ano, xa superou os datos do ano pasado inteiro. Un incremento que se produce nun ano previo a un novo ano santo, cando os diferentes camiños de Santiago están a experimentar tamén unha maior afluencia. No caso da orixe, a súa paisaxe e a facilidade do percorrido son dous dos seus principais atractivos. Os camiños de Santiago en xeral, ano previo xa co veo, están tendo máis afluencia e ademais este é un camiño que é moi sinxelo, moi dado a facer coa familia e ademais ten unha gran beleza porque vai todo pola costa. E aínda queda boa parte da tempada por diante. Setembro e outubro son meses habitualmente favorables para o turismo xacobeo e desde Barbanza-Arousa agardan que a tendencia se manteña. Estamos moi contentos cos datos que estamos recibindo e agora ainda nos quedan tamén os meses de setembro, outubro e incluso principios de novembro que tamén son moi bons datos para o Camiño de Santiago. Unha ruta que ademais pode percorrerse nos dous sentidos. A sinalización permite facer o camiño cara a Santiago, pero tamén regresar ata Corrubedo, onde se sitúa a orixe da ruta. É un camiño que tanto se pode facer cara a Santiago como de volta cara a Corrubedo. A sinalización que puxemos así o indica e ademais tamén a demanda lle interesa, en algúns casos, rematar o camiño descubrindo a orixe, que sería en Corrubedo, unha vez que chega a Santiago a través de outros camiños, co cal é un camiño de ida e volta. Para seguir dando a coñecer esta alternativa xa se están a desenvolver diferentes accións promocionais. Unha delas está en Arzúa, na última etapa do Camiño francés, onde un mural informa aos peregrinos da existencia desta ruta. Neste momento temos un mural en Arzúa, que é a última etapa do Camiño francés, un pouquiño tamén para comentarlle ao peregrino, para decirlle que existe este camiño, que é tanto de ida como de volta, para darnos a coñecer que está funcionando moi ben ese mural que temos en Arzúa. E a promoción chegará tamén a Santiago. Nos próximos meses, a Praza do Obradoiro será outro dos escenarios escollidos para presentar o Camiño a orixe aos peregrinos que chegan á capital galega. Prevemos, agora de cara a estes meses de outubro ou novembro, facer tamén unha promoción in situ en Santiago, na propia Praza do Obradoiro, para seguir mostrando este camiño, que aínda que é un camiño moi novo, cada vez está tendo máis afluencia, gusta moitísimo, a xente estálle gustando moito, e tamén pola súa sinxeleza, préstase moito ao turismo familiar, ao Camiño de Santiago de forma familiar. Unha aposta por seguir facendo medrar unha ruta que ten na súa sinxeleza, na paisaxe costeira e no carácter familiar os seus principais reclamos, e que xa supera os datos de todo o ano pasado antes de pechar a tempada.